Get great holiday savings with digital coupons at Safeway. This week at Safeway, get bone-in USDA choice beef ribeye roast for $5.97 per pound with digital coupon. Limit one while supplies last. Plus, get large gold pineapple for just 97 cents each with digital coupon. Limit one. Also this week at Safeway, get bone-in signature select classic ham, shake half or whole for only 87 cents per pound with digital coupon. Limit 2 items. Visit Safeway.com or head in store for more deals. Vale, pues xa estou. Cando queirades. Ok. A ver, Javier, tens que empezar tú. Javier, perdímolo. vale, por Dios, santo. Hola. No, é que lle dera o botón de mutear sin darme cuenta. Empezamos. Cale a escaleta de hoxe, entón. Eu quería empezar pola música de fondo. Veña. Sónavos. No. No me suena para nada. Pois entonces vou vos contar a historia do One Hit Wonder deste brao, que é a vez número 1 nas listas de rap e de música country, o cual Vale. é un logo, non? Sí, vale. Esa canción conozco, pero que ten que ver co que sonou? Vale, entonces acabo vos de pasar o vídeo da canción, gustaríame que o escoitásedes. Non sei se podedes poñelo no minuto 1,5, que é cando empeza realmente a música, antes de eso chorradas do videoclip, e me digades que escoitades. Dame un segundo, non é? Desde que minuto? Minuto 1,5. Xa o mandaches con enlace Xa o mandei que con igual a él, pero 90. non sabía. Vale, pois 3, 2, 1 e ponedes vos a escoitalo. Eu creo que cando o poñas se vai escoitar na grabación. Bueno, montase despois. Pero eu ainda non lle dei a play, non é? Cando lle dou? Xa. Ben, 3, 2, 1... Anda, sí. Pois aí está, é verdade. Pois escoitase perfectamente. Sí. Claramente, a verdade é que me como sorprendeume un montón ahora mesmo. É como a Luis Cerú, unha vez que che dicen que é imposible non escoitar. Pero eu non sei que estou escoitando. A historia esta é a seguinte. Este rapaz é un rapaz de 20 anos ou algo así, de Atlanta, dos típicos raperos que colgan música en SoundCloud. Colga unha canción que é unha mezcla rara entre ritmo de trap e unha temática cowboy. Pouco despois, como saberá Javier, que está en TikTok, a principios de brao, fixose viral un challenge, creo que lle chamamos el Yijo Challenge, que eran vídeos cortos de unha persona vestida normal, business casual ou algo así, e que cando empezaba o estribillo desta canción automáticamente cambiaba o frame e de repente estaban vestidos como un cowboy. É unha chorrada, típica chorrada de 5 segundos. É o formato estándar de TikTok. Todos os vídeos son así. Bueno, non todos vestidos de cowboy, pero todos son todos os vídeos cortes son cortos de 5 segundos. Ao final é como Vine outra vez, non? Sí, basicamente. Vale. Pensaba que o TikTok era pasado, o sea, que máis que o Vine que tiña o vídeo aquí era a música, era o chiste dando conto. Non de todo. Hai moitos vídeos que non teñen ni siquiera a música, que é só a persona falando. Pero o objetivo original da rede social sí que era facer playback de unha música. Claro, eso é como conocín con parentes jóvenes. Bien, entonces faese viral e a raíz da súa viralidade deciden metelo nas listas no Billboard, nas listas de éxitos americanas, que parece que tens que realmente rellenar un formulario, mandalo a algún sitio e dicir, oye, esta música que estou facendo quero que a listedes nunha das seguintes listas. Entonces podería ser ou ben música urbana ou ben música country. E o tipo decide mandala á lista de música country, según parece, porque é máis fácil ter un número 1 na lista de música country que na lista de música urbana. Entonces, de repente, solo pola publicidade do challenge
ten un montón de descargas non de reproduccións en Spotify, número 1 automático nas listas de country. Entonces un montón de sureños probablemente racistas damas as mãos á cabeza porque un negro de Atlanta utilizando os seus tropos do género pero burlándose deles, de repente é o número 1 nacional das listas de country. Por que dices que usa o country burlándose del? Non burlándose, pero utiliza, bueno, nas letras da canción fala de teño un gorro de cowboy de Gucci e unhos vaqueros Wrangler, a miña vida é unha película, montar toros e tetas. Entonces toda a letra de un rap ou de un trap estáse burlando do seu propio género, porque as letras son así. As cancións de country non son así. No, as cancións de country son deixoume a miña muller, jodeuse mo coche, todo é unha puta mierda. Efectivamente, e este está cantando... Levo uns vaqueros ajustados e me gusta. Tes que acabar a frase con "and I know it". Bueno, can nobody tell me nothing, you can tell me nothing. O sea, dame igual o que me contes, a miña vida da película teño un gorro de vaquero de Gucci. É unha mesma seriedade, non se toma un pouco a mesma seriedade que tradicionalmente. Comproche o argumento. Entonces, bueno, pues tú compras o argumento, tamén o compran os de Billboard que deciden botalo da lista. Entonces, no que o seguinte paso genial para mí do asunto é que convence por Twitter ao pai de Miley Cyrus, famoso pola canción esta de Non rompas máis mi pobre corazón, de facer un featuring nun remix da canción. O sea, o asunto é genial por unha parte porque o pai de Miley Cyrus é o pai de Miley Cyrus, máis que ser un artista con entidade e tal, o que é pai dunha mega estrella. Non conocen como o señor Billy Ray. No. Creo que a historia que sí que ten unha certa prestigio de levar 30 anos facendo discos de country e demais, facer moitos discos que son perfectamente serios e perfectamente axustados ao patrón de Nashville. Pero, se o miras desde fora, é o pai de Miley Cyrus, antes de eso, ou ademais de eso, é o pai de Hannah Montana, é dicir, salía na propia serie de Hannah Montana de Disney Channel facendo o pai de Hannah Montana, e antes de eso, a única fama que tiña o señor é a de Kibireki Hart, que xa de por sí é unha bastardización do género country e non se toma en serio o asunto, é un remix pop do que é unha canción country tradicional. É dicir, é perfecto para facer o remix da canción esta, ciscarse aínda máis en toda a seriedade do asunto, porque donde o rapero decía teño sombrero de Gucci, no remix de Billy Ray Cyrus fala de que vai no coche nun Maserati por Rodeo Drive, entonces rodeo, pero Los Ángeles. Entonces o que acaban conseguindo é ter un éxito brutal, o sea, unha máquina perfecta para reírse do género, para que non lle poidan decir que eso non é country porque está Billy Ray Cyrus, crea unha historia perfecta de brao e acaban conseguindo que seña o remix non só o número 1 das listas de country, sino o número 1 general. Un tipo que non ten nin disco sacado, que ten 20 anos ou unha cousa así. Sí que sacou un disco a semana pasada. Sacou un disco a posteriori, pero, es decir, todo isto é de mediados de maio, de junio, por aí. Claro, estaba en todas partes. Non sei, parece unha historia moi curiosa. Bien, a historia é eu isto escoito primeiro, evidentemente, como a casi todo, me ven filtrado por podcast. Entón, o primeiro é, apeteceme mencionalo porque é un podcast que me gusta moito, no capítulo fixeron moi ben. Hai un podcast que se chama Punch Up the Jam, que xa teño falado dela Javier, no que fan versións de cancións malas. Entón, a idea é coller unha canción mala, reírse dela durante hora e media e despois facer unha versión mellorada da canción. E ti chegaches a isto polo podcast ese? Ese é a primeiro. E despois o segundo é outro podcast que tamén me gusta moito, do cual quería falar, que é Switchstone Pop, que é un compositor e un musicólogo que estudian as cancións, que é o que pretenden ou ter tomada tal ou cual decisión de producción, como se creou esta canción, etc. etc. Entonces, en Switchstone Pop explican isto, que expliquei eu, de como do proceso ese de como de bastardización da canción ou do género country nesta canción,
E despois, o seguinte que explica é como se fixo a canción esta. Vale. Eh, Lil Nas X é un rapero que non fai a base, senón que a base da canción compra, como dixestes vosotros, nunha web destas nas que se compran bases de cancións por $20 ou o que sei. Entón compra a un produtor sueco ou noruego ou de por aí que fixo esta base basada a vez nunha canción original de Nine Inch Nails. No programa este, en System Pop, o primeiro que ponen é o corte da canción de Nine Inch Nails. Eu, en canto escoitei esa canción, dixen, bueno, isto será a base da canción de Old Town Road, pero para min, eso aparece en dúcias de capítulos de This American Life. Office by government men in plain clothes. Didn't have badges, did have guns. And within a few hours, Omid was sitting in an interrogation room at a prison whose name and location he didn't know. After a while, a man walked in. Nuclear proliferation, Robert Kennedy's senatorial and presidential campaigns. My father's not quite satisfied with his life's work. BBC Chicago, it's This American Life. I'm Ira Glass. Shahana Jaffe Watt, one of our producers, has been reporting this. At heart, deception. And I don't think anybody can go proudly into the next world. Eu, canto escoitei esta canción, dixen, vale, xa está. Esta música teño que utilizar, ou temos que utilizar de fondo ou de por aí, porque é unha referencia a This American Life, e aparte deso, porque resulta que este disco, que se chama Ghosts, é un cuádruple disco de Nine Inch Nails, é Creative Commons. E non só é Creative Commons, sino que en internet podes encontrar super fácil todas as pistas das cancións. É dicir, está feito para que poidas remezclalo facilmente. Podes coller solo a mandolina ou coller solo o baixo, a batería e a partir de aí facer as túas bases, os teus... que foi o que fixo o sueco. E hai unha cousa moi ridícula, pero moi simpática. Entonces, vamos a ver, o sueco cobroulle a Lil Nas X por algo que está gratis en internet. O sueco cobroulle a Lil Nas X $20 por unha base feita a partir dun loop dunha canción gratis en internet, sí. O único que fixo foi facer un loop, ok. Non teño nin idea. Non teño nin idea, non. De feito, estou casi seguro de que iso é unha das cousas que explican en System Pop, no capítulo de System Pop dedicado a esta canción. Non é o único sample que utiliza, evidentemente o que dá a base da canción, pero despois hai máis samples aparte de ese. Okay. En todo caso, cobrou $20 polo que é un número 1 das listas de éxitos estadounidenses, así que non saliu ganando moito. Eu se fose un sueco, digo unha cousa, con esos 20 euros estouche moi contento, Non credes? Ou credes que estaría despensando... No, o que pasa é que bueno, o sueco é traballador de todos os días. Está 20 euros aquí, 20 euros ali, non vai volver a facer un número 1. Claro. Bueno, sobre todo porque están acreditados como compositores da canción o sueco, o rapero de Atlanta, Billy Ray Cyrus e os dous de Nine Inch Nails. Entón, o primeiro número 1 das listas de éxitos de Trent Reznor é Old Town Road. Creo que é moi boa a historia, non é a verdade? Costoume quedar calado mentre contabas a historia porque estaba sorprendido tiña preguntas durante o gacho, pero bueno, menos mal que non fixen a pregunta de... Porque en todo momento estaba pensando, estamos facendo algo ilegal con isto? Iba a facer un spoiler innecesario facendo a pregunta. Creo que é legal a partir de que digamos que o nombre completo é Ghost 34 e despois os números romanos entre paréntesis 4 é un nombre así simpático e fácil de recordar. É super fácil de buscar en Google, tenemos que decir. Porque a canción 34, o disco chamase Ghosts, o 4 números romanos, digamos, é porque o cuarto disco, un disco cuádruple, en total é a canción 34, así que 34 Ghosts, entre paréntesis 4, en números romanos, de Nine Inch Nails. Deixaremos un enlace a Spotify. Mencionaré, temos lo que mencionar en todas partes porque ten licencia de remix e reutilización, pero con mención, así que hai que mencionar. Hai que mencionar en todos os capítulos? No, nas notas do capítulo, ou que seña.
Vou votar a Nine Inch Nails como banda para que veña o resto o ano que ven. Eu que pensei, eu digo, seguro que se yo empezo a contar isto a Javier me dirá, sí, joder, o disco este Nine Inch Nails. Non lles conozco moito, non me escoitei casi nada dele. Non sei se é que xa veño coa mente pensada para isto, pero no primeiro momento a historia parecíame unha historia moi replayol. Pero sí, con pouco... Sí, é unha historia que solo podería... No, creo que solo podería facerse así con internet. Sí. A historia esa de que seña un remix de un produtor sueco, bueno, non sei, é europeo, non sei exactamente de onde pode que seña sueco, pode que seña belga, pero quero decir que a historia esa de que seña un produtor europeo que yo vende a un rapero de Atlanta e que todo isto se faiga famosa por TikTok e que despois o remix salga a raíz de Twitter, de todo isto sin ningún tipo de... Bueno, en principio, visiblemente, todo isto se fai sin ningún tipo de inferencia por parte de discográficas, etcétera, etcétera. Despois, un nunca sabe exactamente se todos estes fenómenos virales ou todas estas xente que se volven famosas de repente son realmente eles solos traballando pola súa conta ou metidos na súa habitación na súa casa ou realmente tenen un equipo detrás de publicistas, etcétera, facéndolles moito traballo. Ou que peta, eu quero pensar, eu normalmente estas cousas suelo pensar que esta xente un pouco empeza sola, pero de repente fórmase unha bola de neve e a todo mundo lle interesa subirse ao carro. Sí, estou contigo. Eu confío nunha cousa totalmente caótica. Non sei, caótica no sentido que hai algún ali facendo na súa casa, como a quen di, e de repente ten un pico máis de visibilidade e de repente pues todo o mundo lle interesa meterse no carro. E a partir de aí é donde se suman todos os demais. Supoño que sí, algo de eso verdad. Pero repítese moito isto. Rosalía. Ou Rosalía ou Billie Eilish, que é unha rapaza de 17 anos que fai cancións con seu irmão. Son, como se dice, homeschooled, estudian na súa casa, basicamente polo que parece dedicarse constantemente a facer cancións, fan cancións na habitación de seu irmão, e unha delas ten moito éxito en SoundCloud e de repente é a artista do momento. Como se chama? Billie Eilish. Eu creo que non conozo. Eu conozco por All Songs Considered. Sí, realmente é a artista do momento. Sí. Oh, estou forísimo. Eu quedei en fucking Money Man. bueno, artista americana do momento. Esa é máis reciente. Pois non a tiña... Non sei, escoitarei nada. É moi curioso que seña tan popular como que seña un fenómeno de mainstream que é, porque a música que fai é moi de adolescente, moi de, son chungo, teño 15 anos. Que sempre é un género que sempre ten como moito éxito, pero nunca chega a ser o número 1 das listas, e sin embargo esta muller parece que chega a ser o número 1 das listas. Non sei, normalmente supoño que porque os sentimientos emo estes están acompañadas pois de punk e ela fai máis ben pop con tintes hip hop, e supoño que será por eso. Bueno, hai que ver tamén como están feitas as listas hoxe en día, porque poñerse unha canción en loop en Spotify durante 3 semanas dá un montón de reproducciones, esa forma de escoitar música non existía hasta hai pouco. Pensei que me estabas dicindo ahora que a xente tiña granjas de ordenadores con Spotify, ahora que non xa o Bitcoin. Quero decir, se a xente ten granjas de personajes do WoW para aumentar porcentajes e demais, eran maneiras de manipular as listas de éxitos e o número de reproduccións de Spotify fijo. Probablemente, eso por unha parte. Por outra parte, supoño que será un pouco tamén o que quería decir Javier, é que un adolescente friki escuitando 50 veces unha canción do disco que comprou conta por unha venta. Un adolescente escuitando 50 veces a mesma canción en Spotify son 50 reproduccións. Como vos dicía, penso que temos que decidir o sistema electoral primeiro e despois propoñer candidatos e despois ejecutar as eleccións. Entonces, penso que debemos sacar unha lista de candidatos e cada un de nós, digamos que teña, imagínate, N puntos disponibles. Pois, sí. E otorgar libremente eses puntos, incluso números racionales permítense, se queres. Imagínate, 5 puntos cada un, ¿no? Pois eu doulle 3 puntos ao non sei canto e 2 ao outro, e 0 ao todo o resto. Ou doulle 5,5 puntos a este título e 0,5 ao outro.
Sabe que facendo Diría eso... que habería que seguir o sistema de votación de 1 a 12 de Eurovisión. Queredes facer un... Bueno, a min xa vos digo, eu creo que cada un otorgue os puntos que lle pete, o que máis puntos saque, gana. Bueno, o que lle pete dentro dun margen fijado, claro, a mí me parece ben, porque dá flexibilidade a hora de inflar o teu propio candidato, por exemplo. Claro. Tedes outro sistema electoral alternativo? O que decía, en parte, sinceramente, polo que dixemos agora, somos rígidos no de decir voto ordenado ou hai N puntos, repárteos como pete. Que vos gusta? Gusta máis o de N puntos a repartir como cada un prefiere. A min tamén me gusta máis. Non é? Deixámoste... Digas o que digas, somos maioría. Podemos decir cal é o meu candidato que igual vos gusta. A min gustábame máis, agora empezame a gustar menos. A ver. Bueno, o título sería Ósmose inversa. E agora explico vos o porqué. A ósmose é un proceso químico e físico polo que dous volúmenes de auga que teñen partículas en disolución, un con máis concentración e outro con menos, separados por unha membrana porosa, o flujo de auga desde a parte que ten máis concentración á que menos ves interrumpido porque as partículas que están na disolución interfieren nos huecos da membrana e non lle deixan pasar. Entonces o que se genera é un flujo de auga desde onde hai menos concentración a onde hai máis. Vale, e na ósmosis inversa é un proceso artificial no que se aplica unha presión na cámara onde está a auga con maior número de partículas en suspensión. Esas partículas non poden vencer a presión que lle estás aplicando, entón a auga atravesa a membrana porosa e pasa limpa a zona onde hai menos concentración. E teríamos, por un lado, concentraríamos moito na zona a que aplicamos presión e por outro teríamos auga limpia. Vale, eso como se nos aplica ao podcast? Pois o que se vexo que nos aplicaría é o mundo do contido de podcast, do contido audiovisual, é a parte na que hai moita concentración de algo que nos interesa, que neste caso é a auga. Pero hai moita mierda. Nosotros somos a presión, este podcast é a membrana e os nosos oyentes chegalles a auga limpa. Este é o meu... Que a gracia me fixo da explicación é cando dixeches o de hai moita mierda. E nosotros temos que filtrala, Entón estaba pensando onde está a mierda nesa metáfora. E onde estamos nosotros. Tiña medo de por onde iba a salir con eso. A mí gustame a historia do nombre, pero non me gusta o nombre. Gustame a metáfora, non me gusta a sonoridade. Son un hater que veño aquí solo a decir que solo me molestan, pero para algo vamos a votar, sabes? Sí. Os meus puntos vou nos repartir moi equitativamente. Sí. Intentamos facer agora unha lista de candidatos ou como facemos? Pareceme ben. Recapitulamos. Ósmosis inversa. Vale, siguiente. Abrofío. Hateado por Eloi como todos. Hateado por Eloi, Abrofío. Hateado por Eloi, Ósmosis inversa. E o Banco dos Mentireiros, sorprendentemente non hateado por Eloi. Eso. Por cierto, o banco realmente chamase o Banco das Mentiras, pero... Ai, cago en 10. Moito mellor. Moito mellor que así o noso é original. Incluso hasta mentimos no capítulo fundacional sobre o nombre. Mentimos. Que máis? Logo saliron... Realmente o nombre bon do podcast eu opino que debería ser Soname Campanas, porque non hai máis que ver que nin sequera somos capaces de clavar o nombre do banco que está na casa de... O sea, detrás da casa de Javier. Todo decimos un pouco como con referencias de un podcast que escuitamos de fai 3 meses, e todo o que vayamos a decir hai que pillarlo con pinzas e ter cuidado e mirar Google despois porque non vai ser correcto. Eu creo que Soname Campanas como nombre general é calificativo do podcast é unha boa opción. Eu creo que non é para estar orgulloso del, pero... Entón dixemos Ósmose inversa ou que seña, Abrofío, Soname Campanas, o Banco dos Mentireiros. Despois, non sei se era broma ou en serio, pero nunha conversación de Twitter saliu unha cousa como non todos malemos. Ese descartado. Non vos gusta, non ides votar por el?
É que o problema que lle vexo, non todos valemos, é que tú pode que estés dicindo de unha maneira humilde de, bueno, gustanos facer isto, estou de acordo con que non vale todo o mundo, pero a nosotros fainos ilusión. Pero o que pode sonar é a... Oye, non todos son tan bons como a nosotros. Tú crees? É todo o contrario. Claro, é un nombre... É profecía autocumplida. Un nombre moi pretencioso si tes éxito. No, porque si tes éxito... É ir de sobrado. Credes que sí? Porque eu penso o contrario. Outra cousa é que non vayamos a ter éxito, francamente. Pois eu creo que non pensar hasta ahora, pero tedes toda a razón, que é buenísimo. Que é a ambigüedad, porque se vale para todos os escenarios. Como se queda no nivel que ímos pensar que isto vai quedar, podemos decir, non todos valemos, nosotros facémolo porque nos gusta e tal cual, pero ben se ve que non petamos nada, ¿no? Sen embargo, se petamos moito, sempre podemos decir, non todos valemos, como o petamos, podemos ser pretenciosos. É o valor da ambigüedad. Non se sabe, é o nombre de Schrödinger. Non sabes o que significa hasta que o petas ou non o petas. Ese foi o meu alegato. Pero sígueme gustando, sígueme gustando máis nada original. Creo que é pouco ambicioso, pero ao final estamos collendo retales de outros sitios e además facemos como moito review de cousas que escoitamos noutra parte. De feito, se o pensades, a historia de hoxe, incluso as cousas non son originales, sino que teñen varios pasos de non originalidade. Vémolo co exemplo de Nine Inch Nails, e o sueco e o Lil Nas X. Pero bueno, en calquer caso, creo que o que mellor ten é a sonoridade. Creo que nada original sona mellor que o resto. Ainda que, en canto a metáfora e significado, o resto, en general, teñen máis. Bueno, temos máis candidatos. Hemos falado de grupo de WhatsApp porque non vos gustaba Brufio, porque vos sonaba como monólogo, entonces eu propuxo un grupo de WhatsApp, pero non vos convenceu porque a Elo non lle convenceu porque é un hater. A ver, o que pasa é que non me gusta a referencia a unha mega corporación. Eso mismo, non nos valía porque lo é un hater. Bueno, pues estamos candidatos, ¿no? Podemos seguir intentando sumarlos durante a semana ou as 2 semanas que tardemos en gravar o siguiente. Como pretendemos facelo? Podemos facer de cada un ter a súa lista de... porque entón, claro, podería un cambialas. Bueno, metémola nun zip. Abrímolas en directo. Vámonos Eu diría que metemos nun zip con contraseña e abrímolas en directo e sumamos en directo. Pero dime un paso. Que hai que meter nun zip? No zip hai que meter nun zip con contraseña, hai que meter as votacións de cada un. Vale? E despois abrímolas en directo porque se simplemente cada un relata as súas, o último pode cambiar os votos para que sume a súa... Unha cousa, serei referencial outra vez, non serei nada original outra vez, pero creo que deberíamos, en lugar de mandarlle un zip, mandarlle unha postal, como en Hello Internet. Sí, pero o zip, o valor do zip está na contraseña. Eu decía mandarlle a postal para que xa este por escrito anteriormente. Ahora entendo, sí. Tamén me vale, se queredes. Oye, creo que pode quedar cerrado por hoxe. Vale, unha última cousa, Javier. Entonces, dime cal é a tua dirección. Aquí en Antena. Sí. Que coño, tú viviches neste piso. Deberías saber a dirección. Sí, pero non me acordo. Get great holiday savings with digital coupons at Safeway. This week at Safeway, get bone-in USDA choice beef ribeye roast for $5.97 per pound with digital coupon. Limit 1 while supplies last. Plus, get large gold pineapple for just 97 cents each with digital coupon. Limit 1. Also this week at Safeway, get bone-in signature select classic ham, shake half or whole for only 87 cents per pound with digital coupon. Limit 2 items. Visit Safeway.com or head in store for more deals.